muy putas as pasou. Pero nunca baixou a guardia e eso foi o que salvou. Ahora o Deportivo é un equipo superior. Ahora costa un huevo puntuar en Riazor. Desde a Coruña hasta Taiwán, desde Chicago hasta Estambul. O ceo está todo cuberto cunha capa blanca e azul, así que por da Deportivo tira para adiante. Equipo forte, equipo elegante, nin Barça, nin Madrid, nin o Levante. E Deportivo tira para adiante. Joder, por pega duro sale sempre a pelear. Es unha escuadra moi unida e moi dura de pelar. Detrás un gran equipo hai unha sólida afición. Desde tribuna general de preferencia maratónico, todos por da Deportivo tiran para adiante. Equipo forte, equipo elegante, nin Barça, nin Madrid, nin o Levante. E Deportivo tira para adiante. Si un día as cousas non nos marcharán moi ben, sigamos todos juntos, podemos parar o tren. Pode que algún día esta magnífica afición cante a pleno grito de por campeón. Cariña está de noraboa e alegría a rebosar. Temos a samba e muilleira cando de por vai xogar. Irán por todas como sempre o que temos que facer. Non hai nada que nos pare nin as veigas en poder. E que lle pese o Deportivo é ganador.